Este venres 15 de decembro arranca a terceira edición da campaña dos bonos Amarribeira, de cara a fomentar o consumo responsable local durante estas datas de Nadal, axudando así á promoción e dinamización do comercio da hostalería. O Concello destina a esta campaña un orzamento duns 100.000 euros. Distribuiránse máis de 3.000 bonos, cun valor individual de 30 euros. Cada bono individual serán de 30 euros, dos que o Concello subvencionará o 33,33%. Dunha compra de 30 euros, é dicir, 10 euros por cada 30 euros de gasto. É unha iniciativa que vai a ir destinada a máis de 100.000 euros, que vai a permitir dar máis de 3.000 bonos comerciais con un valor de 30 euros e que vai a mobilizar máis de 300.000 euros a nivel económico por parte do Concello de Ribeira. Polo tanto, consideramos que é unha campaña moi potente, coa que pretendemos favorecer o consumo e tamén o emprego no noso municipio. Os bonos poderán descargarse xa a partir deste venres a través da propia web amarribeira.gal. E poderánse descargar vía electrónica na web amarribeira.gal e tamén haberá uns dispoñibles para persoas maiores na Casa da Xuventude tamén dende o venres 15 ás 9 horas. Todas as persoas maiores que desexen descargar o seu bono e que non teñan facilidades para facelo de maneira electrónica poderán acudir á Casa da Xuventude e ali un técnico do Concello lles facilitará ese bono comercio. Dende a patronal local destacaron a importancia desta iniciativa que pon en marcha o Concello, que busca incentivar as compras e o consumo no comercio na hostelería local. Tamén temos a disposición 10.000 tickets de parking que cada comercio ten a disposición dos clientes, entonces creemos que esta é unha boa campaña que digamos que este ano eu penso que é unha das máis fuertes que estamos tendo ao largo desde que estamos levando este tipo de actividades desde a asociación. Para min, seguir igual traballando de man co Concello para poder levar e dinamizar o que son os sectores comerciales, a hostelería e restauración. Poderán adherirse a esta campaña todos os establecementos comerciais e de hostelería da localidade que así o desexen, inscribíndose nela a través da páxina web amarribeira.gal. A iniciativa estará aberta ata o vindeiro 31 de xaneiro ou ben ata que se esgote o saldo.